Boa tarde, son as 19:30 horas, miércoles 5 de febreiro do 2025. O asunto que nos traemos aquí é a convocatoria da sesión plenaria ordinaria do Concello. Pleno do 5 de 2 do 25 e o expediente 2025/G010/000002. Na orde do día, na parte resolutiva está no primeiro punto a aprobación das actas das sesións do 20 de novembro de 2024 e 13 de xaneiro de 2025. ben, algo que Fátima, Roberto, Juan, vale, consideranse aprobadas. Segundo punto do orden do día. Está o expediente 2024/G006/000057, que é o ditame no que se propón a desestimación das alegacións que presentou Ramón Pasandín Regueira no expediente de revisión de oficio ante a denuncia efectuada por Ángel Santiago Suárez Maneira por obras de rehabilitación dunha vivenda na Rúa dos Condes, Formeporto. Este ditame, na súa parte dispositiva, establece: primeiro, desestimar as alegacións presentadas por Ramón Pasandín Regueira conforme os informes emitidos polo técnico municipal o 21 de xaneiro de 2025 e a secretaria municipal do 24 de xaneiro de 2025. Segundo, remitir ao Consello Consultivo de Galicia a proposta de declaración de nulidade da licencia conforme informe da secretaria municipal do 11 de novembro de 2024 e 24 de xaneiro de 2024, ao concorrer a causa prevista no artigo 47.1f da Lei de Procedemento Administrativo Común, da licenza otorgada por acordo da Xunta de Goberno Local do 26 de decembro de 2016 a Ramón Pasandín Regueira para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar na Rúa dos Condes, segundo recollido no proxecto básico redactado polos arquitectos José López Rodríguez e dona Marta Vázquez Silva, visado polo correspondente Colexio Oficial o 26 de outubro de 2016, tendo en conta os criterios técnicos establecidos no informe técnico de 27 de maio de 2024 e 22 de xaneiro de 2025. Ben, o 20 de 11 de 2024 o Pleno do Concello adotou o seguinte acordo: incoar o expediente de revisión do oficio conforme o informe técnico do 27 de 5 de 2024 e o informe da Secretaría Municipal. Segundo punto do orden dese día era acordar a suspensión inmediata das obras e usos conforme ao artículo 154 da LSG e 108 da LPAC. Terceiro, dar un prazo de audiencia de 15 días hábiles aos interesados para que presenten reclamacións e alegacións oportunas. Ben, unha vez transcurrido ese plazo, o acordo foi notificado o 27 do 11, a Ramón Pasandín Regueira e Ángel Baneira, e Ramón Pasandín Regueira presentou as alegacións. E logo de ver as alegacións, o informe técnico 21 de 1 de 2025 conclúe: vistas as alegacións achegadas por don Ramón Pasandín Regueira de data 17 do 12, o técnico municipal do Servicio de Urbanismo ratifica o seu informe redactado o día 27 de 5 de 2024, o cal conclúe: a licencia urbanística non se axusta ao ordenamento urbanístico vixente no momento en que se solicitou, incumprindo as obras executadas as determinacións da ordenanza específica de aplicación SU-3B, edificación agrupada, rueiro tradicional, artigo 6.2.3 do PEXON, reflectidas nos puntos 3º e 4º do presente informe técnico. Así pois, procede iniciar a revisión do oficio da licencia de conformidade ao artículo 154, suspensión e revisión de licencias da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do SOU de Galicia e, consiguientemente, a suspensión inmediata das obras iniciadas ao seu habeiro, segundo o artículo 108 da Lei 39/2015, do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas, no que se indica que iniciado o procedimento de revisión de oficio ao que se refiere os artículos 106 e 107, o órgano competente para declarar a nulidade ou lesividade poderá suspender a execución do acto, cando este puidese causar prexuicios de imposible ou difícil reparación. Logo de ver este informe, a secretaria municipal, o 24 de 1, conclúe: a vistas do exposto, ratifica a proposta para someter ao Consello Consultivo de Galicia a declaración de nulidade que, de pleno dereito, ao concorrer a causa prevista no artículo 47.1f da anterior lei dictada, da licencia otorgada a don
por acordo da Xunta de Goberno local do 26 de 12 de 2016 a don Ramón Pasandín Regueira para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar na Rúa dos Condes. Segundo, o recorrido no proxecto básico redactado polos arquitectos don José López Rodríguez e doña Marta Vázquez Silva, visado polo correspondente colexio o 26 de 10 de 2016 e tendo en conta os criterios técnicos establecidos no informe técnico do 27 do 5 e do 21 do 1 do 2024. Procede, igualmente, a suspender inmediatamente as obras e os usos de conformidade co artículo 154 da Lei 2/2016 do solo de Galicia e a 108 da anterior lei citada. Considerado establecido nos artículos 154, 385 do decreto 143/2016 do 22 de setembro, polo que se aproba o reglamento da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Chan de Galicia, así como establecido na Lei 39/2015 do Procedemento Administrativo Común. Tendo en conta a sentenza do 13 de decembro de 2022, do Tribunal Supremo pronunciouse sobre esta cuestión en casación para a unificación da doutrina establecendo que o órgano competente para conocer das revisións dos actos nulos de pleno de dereito dos presidentes das corporacións locales da régimen común é el pleno del Ayuntamiento. Entonces, propoñemos desestimar as alegacións e remitir ao Consello Consultivo a proposta de declaración de nulidade da licencia anteriormente mencionada. Ben, sin nada máis que dicir, ten turno da palabra José Manuel Poseverdes. Fátima. Adiante por Ponteceso, Roberto. Partido Galego. Partido Socialista. Ben, procedemos á súa votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, punto 1.3. Está o expediente 2024-A008/000038, que é o ditame para a solicitude de participación no POSPLUS 2025. Este ditame establece na súa parte dispositiva, primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSPLUS 2025 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2025 e con cargo a achega provincial 2024. Financiamento de gastos correntes que se devenguen no exercicio 2025. Con cargo a achega provincial 2025 aplicado ao financiamento de gastos correntes, por parte da Deputación aportaránse 358.561,09 euros. Da achega provincial 2024 aplicado ao financiamento de gastos correntes aplicaránse 348.015,18 euros, que fan un subtotal de gasto corrente de 706.576,27 euros. O resumo é o seguinte: con gastos correntes destinaránse 706.576,27 euros. Así mesmo, aprobase o plan complementario do ano 2025 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobaránse os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Está a mellora de capa de rodadura dos camiños na Gándara Palás, Tella, cun orzamento de contrata de 48.353,4 céntimos, e o mellora de capa de rodadura na Campara e na Bouza, con un orzamento de contrata de 48.287,23 euros, que fan un total de 89.640,27 euros. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución do investimento de mellora da capa de rodadura dos camiños na Gándara Palás, Tella. Con respecto á actuación, mellora da capa de rodadura na Campara e na Bouza, no camiño de Bouza, parroquia de Cospindo, os terreos necesarios para a execución do investimento sitúanse principalmente dentro dos viais pertencentes ao sistema local da rede viaria municipal. Porén, para a execución das obras é necesario contar con algunha das propiedades situadas a ambos os lados do camiño ao longo do seu traxecto, fora do trazado da pista pública, polo que deberá obterse a accesión e disponibilidade destes. Cuarto,
Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal nos investimentos incluídos no POS-Plus 2025, se os houvese. Quinto, solicitar á Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada un delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. 8. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Ben, o punto 1.3, o que trae este goberno a someter a pleno é en que a que se vai destinar o POS da anualidade, a chega provincial do ano 24 e a chega provincial do ano 25. Do ano 24 correspondiu ao Concello 348.015,18 e do ano 2025 358.561,09. Se tiveramos a chega provincial POS Plus, redactamos dous proxectos. Un, como ben dicía a secretaria, nunha parte de Tella varias pistas que suman un total de 48.353,04 e outra na zona da Campara e outra na zona daqui, na Bouza, que suman un importe de 41.287,23, dando un total de 89.640,27. Ben, sin máis que dicir, comenzamos o debate. José Manuel, ten turno da palabra. Ben, o propio nome o di, é un plan de obras e servizos, e resulta que deste plan de 800.000 euros de obras e servizos gasta vostede, xunto cos seus grupos de goberno, o 10%. Despois de toda unha legislatura na que se criticou por parte dos grupos da oposición daquel, nos que estaban os grupos todos, dos que están aquí, ainda que non estuveran dentro, repito, despois dunha guerra sin cuartel durante os pos dos anos pasados, na que todo o mundo loitou para que os pos dos anos se fixesen obras e servizos que tan necesarios son para a xente, pois agora damos a volta a tortilla e resulta que non hai obras que facer, non hai cosas importantes que facer en este Concello. Eu podería dicirlle moitas, pero o que vostedes queren é esperar ao remate da legislatura e como facía Fondo tamén, tiña ese, no remate da legislatura ven con todas as máquinas de manda a López Cao, que veñan todas as máquinas por todos os sitios, fan 4 chorradas. O resto da xente, durante os 4 anos, pois ten que fastidiarse sin accesos, sin alcantarillados, sin nada. Podía esbardallar durante un par de horas, pero como non vou conseguir nada, vou a decir que por segundo ano consecutivo vou votar que non ao plan de obras e servicios, porque non é un plan nin de obras nin de servicios. Ben, Fátima, ten turno da palabra. Pois a verdade é que a sorpresa cando recibín a proposta de uso do POS foi extraordinaria, porque, claro, eu tiña entendido que había moitas obras previstas, que estaban traballando, tiñan varios proxectos preparando os proxectos e os orzamentos, que tiñan avanzadas varias cousas para meter neste POS. De feito, penso que en alguna ocasión adiantoume vostede alguna cosa concreta, pero non vexo ninguna desas cousas. Para sorpresa, vai todo a gasto corrente. Eu xa lle dixen no pleno do 28 de setembro do 23, a conta do POS adicional daquel ano, que neste Concello
case houbo unha guerra no pasado por destinar o POS a gasto corrente, porque todo o mundo considera que debe dedicarse a obras. O ano pasado, neste pleno, decidiu vostede adicar máis ou menos o 50% a corrente, o 50% a investimento, pero este ano toma vostede a folla de ruta do goberno anterior e decide adicar ao 100% a gasto corrente. Por qué? Porque pode. Mais unha vez, volve vostede a facer gala do seu autoritarismo. Fai as cosas porque pode. Como as bases deste ano do POS permiten que isto sexa, pois vostede o fai. Pero ha de saber que as bases non lle obrigaban a facelo así, que tamén podía vostede adicarlo a investimentos. E a maiores, volve vostede a decidir o que facer con estes cartos sen diálogo coa oposición nin coa veciñanza. Por qué? Porque pode. Porque así se obra dende o autoritarismo. Eu dixe no ano pasado que pensaba que tal vez nunca votaría en contra dun POS. Este ano si o vou. Algo máis? Non. Ben. Roberto, temos a palabra. Adiante vai aportar estabilidade institucional e orzamentaria ao Goberno de Ponteceso. Este compromiso de apoiar este POS, en particular a que o mesmo vaya destinado a gasto corriente, é produto das negociacións, acordos e compromisos acordados co señor alcalde, que redundarán en obras tan necesarias, entre outras, como son o saneamento da senda del Estimoño, que conleva unha reserva de crédito comprometida entre o Goberno de Ponteceso e Adiante por Ponteceso de aproximadamente 355.000 euros, para que sexa unha realidade este ano esta obra tan históricamente demandada. Moitas gracias. Gracias, Roberto. Juan, ten a palabra. Normal, votar a favor. Xosé Lois, ten a palabra. Ben, este é un plan de obras e servizos histórico. Como moi ben decía José Manuel de Apin, un plan de obras e servizos. Pois aquí a Diputación da Coruña, que goberna o PSOE en coalición co BNG, fixe un esforzo histórico para ser a administración que máis invirte en todos os concellos en obras. Inviste moito máis incluso que a Xunta de Galicia, a pesar de que a Xunta ten 13.000 millóns de orzamento. Pois a administración que máis invirte con este POS é a Diputación. Era unha ocasión ideal para Ponteceso. Ter un POS desta magnitude pois significaba, por exemplo, acometer obras de saneamento moi importantes para todas aquelas aldeas e lugares que están sen saneamento. Moi ben o dixo antes José Manuel, o tema do saneamento, que para min é importantísimo avanzar niso. É dicir, se non avanza Ponteceso con un orzamento con 800.000 euros, non dedica nada a saneamento e dedica 700.000 euros a gasto discrecional corrente, non hai avance, Ponteceso non avanza. E que é o problema que ten Ponteceso agora? Ponteceso está estancado, cando non está en retroceso. O alcalde abandonou a promoción do polígono, non dalle igual que veñan empresas para o polígono de Tella, dalle igual que se amplíe, acabase de anunciar a ampliación do polígono da Laracha, Carballo está peleando moi fortemente pola ampliación, xa ten todas as parcelas vendidas, e Ponteceso, que tiña a ocasión de medrar gracias ao polígono industrial de Tella, como se peleou hasta ahora porque se fixeran naves con alquiler con opción a compra e outras promocións, pois o Concello puxose de perfil, confórmase con estar cobrando cada mes as nóminas e con dar productividades e dar regalos a certas persoas, xa está, se conforma. E venlle 800.000 euros da Diputación e non é capaz de poñer un solo proxecto de saneamento en ninguna das parroquias do Concello. Nós isto, alcalde, non o podemos apoiar. E despois estou moi de acordo con Fátima. É un goberno autoritario, un goberno que non dialoga, que non fala coa oposición. Chegan cunha proposta xa cociñada co apoio de Adiante, co grupo de goberno e o socio que ten, e non dialogan nada, non piden opinións, non buscan o voto da oposición. E non só iso. Unha das prerrogativas que ten a oposición, que é de pedir un pleno extraordinario, bloquea.
bloqueounos a nosa solicitude de pleno extraordinario. Entonces, nós isto non o podemos tolerar, non podemos poñernos de perfil mentre o Concello vai en declive ou cara atrás. Por eso nós non imos apoiar este POS. Algo máis? Algo máis? Ben, por responder rápido. José Manuel, mandei imprimir as actas dos plans de obras e servicios 2015, 2016, 2017, 2018. Usted naquele momento creo que tiña, usted e máis esta persona que me acaba de contestar agora, tiñan uns cargos neste Concello. Teño que lerlle en que meteron algún pos de obras e servicios. Creo que non lle teño que ler, xa sabe ben que o meteron algún ano. Señor Lois García Carballido, dixo Roberto Andrade, sabe que temos que facer nós? De 706.000 euros facer isto. Isto é unha retención de crédito firmada pola señora interventora, destinatario de Diputación da Coruña, 339.566,04. Este sí que é unha retención de crédito. Non que o firmeu non vale. Sabe que vale? Que o firme ela. Ela demostra que hai unha retención de crédito para esta obra. Di usted que non vamos facer saneamento, 336.000 euros. Esta mesma retención é que lle dixo a usted, a señora interventora, a outra, cando usted gobernaba, señor Lois, tiña marcado todo rojo. Informo desfavorablemente o que usted está facendo. Non hai crédito para a obra de Lestemoño. Esa é a diferencia entre vostede e eu. Eu non ando facendo publicidade. Nós metemos de 339.000, para Lestemoño. Eu non ando con esas comedias, non teño necesidade deste populismo que usted quere facer. Non. 336. Por iso temos que meter todo a gasto corriente. O 50%, como usted dixo. O 50%. Dixo o ano pasado metemos o 50%, pois este ano casi o 50% tamén. Nunha sola obra. Porque se non metemos, sabe que pasa? Que perdemos a senda de Lestemoño. Que fago? Perdemos a senda de Lestemoño? Entonces, non necesito esta publicidade. Non necesito ni na quero. Eu non ando con estas tonterías. Entendes? Nós acordamos con eles o que tiñamos que facer. Senda de Lestemoño sí, senda de Lestemoño non. Sí, pa diante. Señora interventora, reteño o crédito. Iso que fixemos. Que non hai ninguna trampa ni ningún cartón. A parte dos ajustes que temos que facer no presupuesto, que iso xa é outra historia. Vale? Entonces, creo que, bueno, están no seu juicio, vale, no seu dereito de votar a favor ou en contra. Vale? Estes cartos xa estaban contemplados no orzamento do 24. A futuro. A futuro. A retención do 24, como lle dixemos no pleno, era unha retención ao futuro. E agora no pleno, de final de ano, dixemos que era unha retención ao futuro. E agora fixemos a retención á Diputación, porque había que facela, e fixemos ya no mes, en diciembre, os 356.000 euros consignados ao presupuesto do 25. Vale? Entonces, hostia, creo que temos que ser un pouco... Se non perdemos a obra de Lestemoño. Que non se perda a obra, está moi ben, todos estamos de acordo en que esa obra non ten que perderse, que aquí hai falta de diálogo tamén, porque isto non se falou cos grupos, non se trasladou a ninguén, fíxose o que se considerou, aquí o que se nos presentou foi un plan de obras e servizos do 100% dedicado a gasto corrente. Vale. Sen máis explicación. Estou eu co turno a palabra, por favor. Non podo sentarme contigo, que cada vez que me sento contigo tipo sales e publicas as nosas conversacións. Vale? Ti podes, señor Lois, ten que estar calado cando estou falando. Tamén eu calo cando este falando. Cando diga iso, diga concretamente de que estamos falando. Usted sale de unha reunión comigo, e según sale dunha reunión comigo, usted fala o que lle dá a gana. Eu dixen que as reunións entre usted e eu tiñen que ser secretas. Se usted me viña a preguntar cousas... Non, eu non lle pido unha reunión para que me contara isto, é que estamos tendo reunións mensuais de comisión de transparencia que chaman, non nos contou a todos nada de isto. Non, porque eu con quen teño que falar iso son como socios de goberno. Pois iso, efectivamente, falta de diálogo coa oposición, o que dixen. Eu teño que falar como socios de goberno, co que teño que falar. Pero, volva, explíqueme concretamente de que me está acusando.
De que concretamente? Cando lle toque votar, voto o que tiña que votar. Non, vale. pero vostede... Non- Non, outra vez vostede ven aquí a acusarme e non sei de que me acusa. Vostede ten que saber o que publica. Vostede mira o que publica nas súas redes sociales, nas súas non nas miñas, vostede mira o que publica. Entón, mirando o que publica, xa se dá de Eu conta. publico moitas cousas Perfecto. e vostede Perfecto. é o que non pode levar conta de por que eu publico o que Vale. publique. Fai Pero ben. bueno, E José Manuel, ten turno da palabra de persoal réplica. continuamente. Ten turno de réplica. Vale, primeiro, decir que acaba de enseñar vostede que xa está feito, digamos, a retención de crédito. Por lo tanto, non ten absolutamente nada que ver, vostede ten cartos, sin utilizar o POS para esta obra. Nos... Podo? Sí, perdón. Segundo, o ano pasado, cando se falou desta obra, estaba todo o mundo, sobre todo algunhas persoas, moi en contra desa obra porque estaban moi en contra porque dice que con esa obra non se amañaba o tema do alcantarillado en Lestimoño e entonces que estaban en contra desa obra. Agora parece ser que cambian, porque claro, depende do aire. E terceiro, eu non lle vou dicir que é un pouco ditador, non lle vou dicir, pero modere un pouco o linguaxe. Vale. Gracias. Fátima, ten turno da palabra. Quer ter turno de réplica? Sí, explíqueme a que se refire cando me fai Non vou acusacións entrar- persoais. Non vou entrar máis nese trapo. É que non Se sei, quere non sei a que responder. ven. Non sei a que ven. Quere falar do tema da obra desta ou do punto do pozo ou non quere falar? Non, quero que me Vale. diga en Non que lle vou a momento contestar. Non lle vou a contestar. O sea, que vostede tira a pedra e esconde a man. Vostede Ben. pode dicir o que queire dicir. E vostede tamén que é o que fai, Vale. dicir o que quere dicir. Roberto, Adiante ten un obxectivo, que é que el Lestimoño teña saneamento. É un dos nosos obxectivos para esta legislatura e vamos facer o posible. Xa o fixemos desde o primeiro momento, tentando dialogar, negociar e chegar a acordos co goberno. Agradezco que o goberno, en este caso, apoia a nosa solicitude e que nos axude empezando pola primeira fase deste saneamento que hai que ir acompañado das sendas da Diputación. E o que se trata de construir e se trata de axudar aos vecinos. Moitas gracias. gracias a ti. Juan. Ben, falaba de autoritarismo usted. Usted, que eu recorde, nos dous mandatos que estuvo usted da oposición non falaba absolutamente con nada. Porque por falar non falaba nin cos seus. Non veña ahora de como intentamos os outros gobernar. Nós intentamos, como dicía Roberto, intentar levar as obras adiante, non ten por que saber a voz de Galicia, nin nadie antes que nós o que vamos facer. Nós intentamos gobernar no grupo de goberno, e será mellor, será peor, pero non co autoritarismo que usted tuvo tanto nesta legislatura anterior como na outra, porque falaban de falar coa oposición. Ustedes gobernaron aquí nun tripartito, hacía eso que dicían ustedes, hacía eso que dicían ustedes. No, o que é lógico, non entendido, é o de sempre, non é o mismo estar nun lado que no outro. Cambian, as cousas cambian. Non copiamos, nós non copiamos, intentamos facer as cousas. Que ustedes o vexan de outra maneira, pero o que sorprende é que un señor que xa non é dicir coa oposición, non se levou nin cos seus. O seu compañeiro non se levou nin cos seus, do seu propio partido. Recórdolle que o seu partido na legislatura anterior, si quixera, podía estar aquí durante moitísimos anos. Empezaron ustedes tendo 8 concejalas. 8 concejalas. Non creo que fora culpa da oposición, que ao final acabaron con 3. Ben, Xosé Lois, ten turno da palabra. Moi ben.
Non me quixo responder ao que lle pedín que falara de como vai a revertir o declive que vive Ponteceso desde que vostede é alcalde por perder actividades tan importantes como a promoción do polígono ou levar o saneamento ás parroquias. Mire, desde o mes de marzo está aprobado, ten o proxecto de testimonio das sendas, ten todos os informes favorables desde o mes de marzo. É dicir, que xa no mes de marzo podías empezar a licitar o proxecto. Vostede tiña un orzamento moi bo no ano 2024 en vigor. Executou ese orzamento. Vaime dicir, de verdade, sin esperar a marzo que veña a liquidación do orzamento anterior, que non deixou 300.000 euros sin executar, que é o que facía falta para que a obra de testimonio estuvera xa en marcha. De verdade que me di ahora que non había esos 300.000 euros. Eu creo que sí que o sabía. Mire, nós pedímoslle diálogo, pedímoslle reunións, non nos recibe. Pedímoslle que fale con nós, ten a obsesión esa de que si despois falan por aí, antes era Lois, ahora tamén é Fátima. A ver, eso non é serio. Os grupos municipais están para reunirse, para dialogar e para chegar a acordos, e despois cada un pois pode expoñer nos seus medios pois cales son as súas posturas. Eso é democracia. Pero dígolle máis, aparte de que no mes de marzo podía ter xa iniciado eso, nós estuvemoslle pedindo todo o ano que nos mandara a execución orzamentaria en formato Excel para ver o que iba quedando do orzamento. Non quixo en todo o ano compartirnos esa execución, pero sabemos que tiña cartos para ter a obra de testimonio en marcha, e non o quixo facer o equipo de goberno. E máis, agora que di que sí, que ten firmada esa retención de crédito para que a obra empece de testimonio. Pois mire, digo yo tamén o representante de Adiante que o apoia. Agora é cando neste pos tiña que haber un proxecto para meter o saneamento de todo o testimonio cara aos pozos que van pola senda. Porque este saneamento solo vai na zona de dominio público da Diputación, que é onde como podemos conseguir que víase obras financiara con 1.200.000 euros este proxecto. Porque o total desta obra son 1.200.000 euros, porque é o proxecto, as expropiacións, o coste da obra, o convenio, é dicir, é máis de 1.200.000 euros. Pois hai que meter outro proxecto para que todas as casas de testimonio e da Graña, incluso, traendo, por exemplo, o alcantarillado de Carballido, se podan conectar a esa tubería de saneamento. Se non, só van a ter saneamento os que estean dentro da zona da carretera, do dominio público. Entón, razón de máis para meter un proxecto de saneamento para o testimonio neste plan de obras e servicios, e non o quixeron facer. E o alcalde minte cando di que non estaban os cartos. Se non estuveron os cartos, vostede sabe o seria que é a Diputación, que por 1 céntimo non aproba un pos. Non, vostede confunde que a interventora dixo que a aprobación desa aportación ao convenio de testimonio podía provocar inestabilidade económica no Concello, e informou en contra, pero sí que habían os cartos. Se non houbera aportación do Concello, o pleno da Diputación non aprobaba a obra, e sí que aprobou, e desde o mes de marzo podía estar en marcha. Vou a contestar. Este informe quedou aí colgado, vale, eu non o inventei, este informe da anterior interventora. Eu non inventei este informe, repito yo. Vale, eu non inventei este informe. Eu, o que si pedín esta actual interventora, que consignase crédito para a obra de testimonio. Vale, nada máis. En canto ao polígono, vou a responder. Eu non me fago unha foto con Ábalos. Xa lle contestei. Vostede prometiu unha ampliación do polígono nunha foto con Ábalos. Iso foi o que fixo usted. Eu, as miñas negociacións cos conselleiros da Xunta de Galicia son en privado, en secreto. E cando haxa algo, o someteremos ao público. Explicaremos. Mentres que non haxa, non vou a facerlle entender a xente que hai algo que non hai. Non, estamos traballando, sí. Non vou a decir hasta que haxa algo en concreto que hai. Vale? Iso como traballamos nós. Nós non anunciamos piscinas olímpicas, nin puentes con cabana, non facemos esas cousas. Nós. Empezamos en Limiñoa fai 15 días, vale? Anunciámoslo ainda o outro día. Vale? Con moita falta de empezar. Vale? Pero fomos outro día a Limiñoa e dixémoslle aos veciños a verdade. Non lle mentimos, non, dixémoslle a verdade,
Vale? O que non facemos é mentir de cousas que vamos a facer cando non sabemos que nos vamos a facer. Vale? É que usted me diga que quere saber, vou dar un dato para que, porque hoxe piden un dato que se vai pasar aos nosos compañeros para que teñan o ano pasado, para que usted tanto fale de remanente, este Concello pagou 4.732.498,80 en facturas. Que nos deixaría sin pagar? €4.732.498,80. Ben. Que por alusións, cando fixo mención adiante no tema do POS, se pode intervir? Sí. Bueno, eu son veciño de Lestimoño. O saneamento non vai chegar á miña casa. Eu teño os pés no chan. Sei a deuda que deixou vostede neste Concello, que hai que pagala. Non vou hipotecar o futuro de Ponteceso. Habrá que facer as obras cando se podan facer e acometer o saneamento cando podan chegar a todas as casas. O que teño claro é que vostede foi incapaz de traer o saneamento a Lestimoño, tanto políticamente, tanto cando estuvo na oposición antes de formar parte do goberno, foi incapaz. Vostede non conseguiu que o saneamento chegara a Lestimoño. Por ineptitud política e pode ser tamén administrativa. Non foi capaz. Adiante por Ponteceso, sin ser parte do goberno, facendo unha oposición constructiva, dialogando e negociando, vai facer que os veciños de Lestimoño teñan saneamento. E posteriormente intentaremos outros anos que se poda alargar. Usted pasará a historia en Lestimoño, lo digo como veciño, por non haber conseguido traer o saneamento a Lestimoño. Con vostede nunca habría saneamento en Lestimoño. Esa é a realidade. Moitas gracias. Podo contestar? Só faltaría. Moi ben, moitas gracias, alcalde. Ben, di vostede que non se pode levar ao saneamento o resto do Lestimoño. Sí, sí que se pode. Aquí van 700.000 euros a gasto corriente e podía haber un proxecto para conectar todo o Lestimoño a esos pozos. E nós non necesitamos medallas, non queremos... Mire, o proxecto das sendas e do saneamento do Lestimoño levamos 6 anos, 7 anos con el. Empezamos xa no ano 2017 a traballar cando fomos á Diputación, José Manuel e máis eu, e pedimos á Diputación que levara a cabo ese tema. E dixéronnos, o plan xeral non o permite, porque o plan xeral que fixera o goberno do Partido Popular, que só se aprobou con esos votos, non traía as delimitacións urbanas de Lestimoño. Entón, houbo que facer unha modificación puntual para conseguir que se fixera ese proxecto. E despois, dialogando co goberno da Diputación, conseguimos esa inversión de 1.200.000 euros. Pero nós non estamos aquí para levar medallas, ni queremos que cando se inaugure o saneamento de Lestimoño que digan foi gracias a Roberto, foi gracias a Lois ou foi gracias a Mato. Nós o que queremos é que non se retrase o proxecto. E o proxecto podía estar desde marzo en marcha porque o Concello vai a ter máis de 300.000 euros do orzamento do ano pasado sin ejecutar, estamos seguros, ainda sin ver a liquidación. E o que é máis importante, neste POS podía haber o proxecto para que os veciños de todo o Lestimoño tuveran tamén a conexión das súas casas con este saneamento. E iso non o pode negar. Despois, o que está dicindo de se é gracias a nós ou gracias a Adiante ou gracias ao PP, pois nós no tema das medallas non vamos a entrar nesa pelea. Nós estamos contentos de que unha administración como a Diputación que non chega a 400 millóns de orzamento dedique máis dun millón a Ponteceso. Vale? Eso sí que me parece que é importante, que o alcalde traballe para que as administracións inviertan no Concello. Vale? E se é verdade que di o alcalde e que eu non me saco fotos, a min as fotos que di vostede non me valen de nada, pero as fotos das naves que se construíron e das 16 parcelas que se desarrollaron na anterior legislatura, eso sí que vale. Porque eso puxo a Ponteceso no mapa do desarrollo industrial e agora non está. Agora estamos fora de todo, nunca sale Ponteceso. A xente quere montar unha empresa e non pensa en Ponteceso, e que xa non hai nin posibilidades de desarrollo. Entonces, alcalde, non deixe que o Concello vaya para atrás. Moi ben. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra.
Abstencións? Ben, antes de pasar á parte de control e fiscalización, existen dous puntos que estarían fora do orde do día, que hai que aprobar a súa urxencia por maioría absoluta no caso de que decidan así incluílos, que sería a proposta de alcaldía de aprobación de participación do POS adicional 1/2025 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. Esta proposta, na súa parte dispositiva, establece participar no Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS adicional 1/2025 da Deputación Provincial da Coruña, para financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais, segundo se indica a continuación. A achega provincial preasignada do POS adicional 1/2025 73.821,40. O total de gastos sociais extraordinarios do 2025 existe unha previsión de gastos de 392.904,84, estimación de outros ingresos públicos ou privados de 294.430,10, estimación do gasto a financiar polo Concello de 98.474,74, importe solicitado de 73.821,40. E outros recursos propios do Concello 24.653,34. Polo que se solicitan esos 73.821,40 euros. Segundo, comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña en toda a información, impresa, informática ou audiovisual que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como no seu caso na súa página web ou redes sociais. E terceiro, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo correspondente expediente. Hai que proceder primeiro a votar a urxencia. Ben, aquí pídese votar a urxencia, isto que votalo, porque a Diputación fainos un requerimento que tuvo que informar a intervención, vale? E témolo que traer ao pleno por urxencia, vale? Votamos primeiro a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Dúas. Vale, queda aprobado. Vale. Ben. A urxencia. No, primeiro. Vale. Bien, a proposta que se trae, que xa se comentou na comisión, é de destinar 73.000 euros ao POS social, vale? O que nos pide 73.821,40. O que nos pediu a Diputación no seu requerimento é que de alguma maneira que fixéramos un informe máis detallado a que se iba a destinar o gasto eses 73.000 euros que nos mandábamos para a POS social. Fixemos ese informe, a interventora validouno e agora teremos ao pleno para ratificalo. Ben, José Manuel e Fátima. Votaré a favor igual que no pleno anterior. Perdón? Que votaré a favor. Vale. Roberto, Juan. Si, o Partido Socialista sempre a favor do gasto social. Canto máis, mellor. Ben. Ben, procedemos á súa votación. Votos a favor? Sí, pero falta. Abstencións? Non, votaron todos. No. José Manuel, votaches a favor ou... Non. Abstencións? En contra nada. Vale, que está aprobado. Ben. Segunda propuesta de urgencia. Sí. A proposta para aprobación da adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias, as Deputacións Provinciais da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipais 2025/2027. Esta proposta, na súa parte dispositiva, establece primeiro, solicitar a adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias, as Deputacións Provinciais da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra en materia de emerxencias e prevención en defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais na data do 30 de decembro de 2024, con efectos plenos dende o 1 de xaneiro de 2025, co teor literal que se expón
Segundo, manifestar a vontade do Concello de Ponteceso de adherirse formal expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio mencionado, asumindo os obrigos e compromisos derivados do mesmo e con suxeición plena a todas elas. Terceiro, facultar expresamente ao señor alcalde para a sinatura da adhesión ao convenio tan amplamente como sexa necesario para dar cumprimento ao acordo. Cuarto, comunicar o presente acordo a FEGAM aos efectos oportunos. Ben, para que entendamos por que se pide a urgencia, a FEGAM firma o convenio o día 30 do 1 e automáticamente transmítenolo para que o traigamos ao pleno, vale? Por eso se trouxo por urgencia, vale? O 30 do 1, entonces, ahora que vamos a... Firmou o 30 de decembro, pero comunicou o 30 do 1. Bueno, perdón, comunicou no 30 do 1. O que vamos a facer é votar a urgencia desta proposta. Ben, votos a favor da urgencia? Votos en contra? Abstencións? Ben, agora, o que se propón con esta proposta, adherirnos ao convenio de colaboración entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios para o GES. Ben, José Manuel, Fátima, Roberto. Lóxicamente apoyamos e defenderemos votaremos a favor de este convenio. Moitas gracias. Juan, Lois. A favor. Ben, procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos á parte de control e fiscalización. No punto 2.1 está a dación de conta das resolucións da alcaldía dende o número 986/2024 do 15 de novembro ata o número 40/2025, do 30 de xaneiro. Despois está a dación de conta do período medio de pago morosidade, cuarto trimestre de 2024, expediente 2025/X999/000018. E finalmente pasamos ás mocións non resolutivas. Está a primeira, que é a moción presentada polo PP sobre superávit presupuestario do ano 2024. Ben, traemos unha moción, vale. Perdón, as resolucións primeiro, non? Vale, sen problema. Ben, Xa se deu conta das resolucións. pero se queres facer Pero non se algo... pode falar da resolución. Sí. Logo se preguntas. Que queres? Dame igual. Vale. No, mira, é que levamos 2 anos escoitando ao señor alcalde durante todas as veces que a facturas cando el se chama as del e non as dos outros, que van ser claras, van estar, digamos, sempre aprobadas por intervención e por secretaría, e, sobre todo, vai a ser, vamos, algo. Pois ben, eu quería falar dos últimos meses do ano 2024 e que as facturas deses 2 últimos meses, que son un total de, máis ou menos, de números gordos, 1.200.000 euros. É dicir, 200 millóns de pesetas. Aqueles que como eu van ver. Ben, sabe cantas facturas desas teñen reparos de intervención? Repito, 200 millóns de pesetas, 1.200.000 euros. Teñen reparos de intervención 776.000 euros, é dicir, 130 millóns de pesetas. É dicir, o máis do 50, o 60, o 70% ten reparos de intervención. E recordo que cando entraron vostedes sabía que era importante facer aquelo das auditorías e non entendo que fan pois os grupos que o apoian. Na verdade, non o entendo. Porque mire que facturas, pode contar alguna. Festigaleiros. E entonces pensan, Dios mío, que será esta cousa tan moderna. Promoción de feiras e festas. Non há páxina, bueno, no Facebook, con, pois nada, ten exactamente 9.000 seguidores, é dicir, nada de nada.
e gastou usted 2.565 euros, sin explicación. Seguimos. Átomo. Átomo, resulta que de repente apareceu unha empresa que axuda nos proxectos técnicos, parece ser, que cobra nada máis e nada menos que 3.480 euros ao mes. E resulta que, aparte deso, acabo de ver na resolución deste mes, e, aparte deso, cobra 3.400 e ainda lle deron o tema de facer o proxecto de luz, é dicir, 18.000 euros máis aparte destes casos. 3.480 euros ao mes, cando temos un aparellador, temos un técnico de medio ambiente, temos a xente que se poda dedicar a isto. Sigo, Radio Coruña, 2.000 euros. Usted era o que iba a forrar todo, Radio Coruña, 2.000 euros. Sigo, Artabria, seguimos con 1.300 euros ao mes para non sei o que. Sigo. Auditoría enerxética que non podemos ver, non o entendo. 13.310 euros, que non sei por que non se pode ver. E, sobre todo, non sei o que ni se pode ver eso, ni se pode ver os informes de intervención de todas estas facturas, non entendo por qué. E despois, o último que teño aquí apuntado, podía apuntar máis, pero alumbrado das festas de Brantos, 2.865 euros. Resulta que non se lle iba a dar nada a nadie, que iba a ser un auténtico, vamos a forrar por todos os lados, 2.865 euros ao mes. A unha empresa, xusto, fíxese, a unha empresa que, despois contarei en robos e preguntas, que ao mesmo tempo vai a facer o alumbrado de Nadal e para Brantos cobra 2.365 euros e para todo o concello con todas as cobra 14.000 pico, unha cousa extrañísima. Ben, os grupos que están apoiando, pois deberían en algún momento mirar todo este tema, porque facemos comisión de información e transparencia, pero eu, a verdad, nunca oí falar e que quedei alucinado co tema de Átomo, por exemplo, 3.400 euros ao mes, sin explicación, nadie sabe nada desto. Está ben gastar, pero, a ver, nunha páxina de Facebook, gastar 3.000 euros para promocionar as feiras e as festas de Ponteceso, que non sei se a páxina esa, bueno, cheguei a saber máis ou menos de quen era, pero vámoslo deixar. Corramos un estúpido velo, como se dice normalmente. Ben, repito de novo, fixeron unha comisión de transparencia, pero esa comisión de transparencia, polo que vexo, non sirve para nada. A conclusión é, de 200 millóns de pesetas, 130 con informes de intervención. Vale, Fátima, ten o uso da palabra. Non, nada. Roberto, Juan, Lois. Pois moi de acordo co que di José Manuel. Antes falou Roberto de que deixáramos moitas facturas, bueno, fixéronse moitas cousas, e máis quedaron 2.700.000 euros nata de arqueo cando deixamos o Concello. Eu creo que fixemos o que puidemos, estuvemos sin cobrar. Eu dos 8 anos que fun alcalde, 6 non tuve dedicación, e as concelleiras Maite e Noelia non cobraban. Eu creo que a xestión estuvo aí. E mire, voulle poñer só un exemplo, aparte do que dixo José Manuel. Nós facíamos moitos esforzos, pero a limpieza viaria facíamola con personal propio. Agora estamos gastando casi 10.000 euros ao mes na limpieza viaria. E o que dixo José Manuel de Átomo é sangrante, porque o Concello sacou a concurso público que se podía presentar Átomo máis calquera outra empresa, un proxecto para renovar todo o alumbrado municipal. Ese proxecto, que foron como 60.000 euros ou así, vale, como foi a concurso, pois ganou unha empresa que presentou a mellor oferta. Pois está aí, o Concello ten, entón por que ten que andar gastando ahora, andarlle pagando a empresas facturas dese calibre, cando ten un proxecto xa? E mire, se ese proxecto era bo,
que Madrid dounos unha subvención de 2 millóns de euros para ese alumbrado. Así que eu creo que mellor que ese proxecto non lle vai facer Átomo ni lle vai facer nadie. Entón eu creo que hai que gestionar ben os cartos. O que hai, gestionalo ben. Ben, no turno que me toca, José Manuel ten razón de que van reparadas o 70 ou 80% das facturas. Servicio de aguas, en precario. Servicio de alumbrado, en precario. Basura, precario. Esos son os reparos, que? Esos son os reparos. Átomo emite unha factura de 3.000 euros ao mes por apoio á oficina técnica. Oficina técnica. Temos unha persona sola na oficina técnica. Unha persona sola, que é Fernando Calvo. Autorízanos a ter un apoio externo, e ese apoio externo cóbranos 3.000 euros ao mes. Que autoriza que? A intervención, cando pito crédito. Vale? Segundo tema, alumbrado de Nadal. Revisa a factura de ese que di de Brantoas. Revisa ben, vale? Senón, veña a contabilidade pida. O único gasto que fixo este Concello de Nadal, que usted fixe unha publicación nas redes sociales tamén criticando o importe que xa se nos iba a pinza, gastamos a mesma cantidad co ano pasado. A mesma. Sí, eso... A mesma cantidad co ano pasado. Falaremos. En 2 anos. En 2 anos. Nós o que fixemos, adaptarnos ao presuposto que nos dixo a intervención que tínhamos para gastar o Nadal. 14.000 euros. Entonces, eu creo que me diga a min que temos reparos do 70% das facturas, sabendo usted que está o servicio de aguas en precario, que está a basura en precario, que está a luz en precario, e o 80% desas facturas son deses tres servicios, cando se está na mitad do proceso do servicio de aguas e na mitad do proceso do servicio de luz. A basura sí que non empezamos, aí non teño nada que dicir. Vale? A basura ainda vai estar este ano en precario. Entonces, bueno, se algo me ten que dicir con festigaleiros, dígamo, eu non coñezo de nada. Non, usted insinuou aquí que sabe de quen é a página. Digo públicamente de quen é a página. Porque eu as persoas de festigaleiros non as coñezo de nada. Presentáronsenos aquí, vímoslo interesante, contratámoslo. Vale, non os coñezo de nada. Non me pode acusar de algo, tirar a... Non, usted dixo, aquí, está grabado, insinuou que todos sabemos de quen é Festigaleiros. Eu non sei de quen é Festigaleiros. Vale, pois xa está. Eu non o sei. Ello de explicar un día. Vale, pois cando queira explíquemo. En público ou en privado. Sigo mantendo que a factura son 2.865,60. Vale. E despois, o señor Lois acaba de dicir que deixou un remanente de 2.700.000 euros, non? O bailo do dato remanente xa casi non o vamos a discutir. Facturas contabilizadas no ano 2024, solo no 2024, 4.732.000. Período medio de pago, que tanto me reñides, e non quero sacar peito desto, porque seguro que en algún momento empeoramos. 2023, primer trimestre, 132. Segundo trimestre, 2,50. Aí entramos nós. No segundo trimestre 23 estrou este grupo de goberno. Terceiro trimestre, 2,40. Seguimos sin mellorar casi nada. Cuarto trimestre, 234. 2024, 242. Segundo trimestre, 2,50. Terceiro trimestre, 2,39. Cuarto trimestre, 63 días. 63 días. Bueno, vale. Sinto comunicarlle que son 30 cando hai que pagar, antes dos 30. Estamos en ello. Estamos en ello. Baixamos, nos últimos anos de estar en 200 e pico de días, estamos pagando xa 63 días. Vale? E temos que mellorar, que isto non quero sacar peito desto. Dame vergonza este dato. Vale, pois repítolle outro caso, xa que me tira un pouco da lingua, dos 4 millóns eses de facturas, estes dous últimos meses son 2 millóns de facturas e non hai absolutamente ninguna factura de outros anos, é dicir, son facturas do ano 2024, por lo tanto, tampouco non esbardalle tanto. Vale. Pasamos ao seguinte punto do orde do día. Esta moción presentada polo PP sobre o superávit presupuestario do ano 2024. Ben, teremos unha moción ao pleno, vale, intentando
instar ao Goberno de España que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025, nos términos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de estabilidade presupuestaria e sostenibilidade financiera que regula as reglas especiais para o destino do superávit presupuestario que van desde a realización de inversións ao pago de proveedores e a amortización de débeda. Ben, José Manuel, algo que dicir? Non. Fati. Sí, eu primeiro que nada quería preguntarlle a moción entendo que a presenta vostede, José Manuel Mato Martínez, en nome de quen? Partido Popular do Ponteceso. Do Partido Popular de Ponteceso. Vale, pois pídolle, por favor, porque as mocións, normalmente explico para a xente, as mocións, e para vostede, porque mellor non o sabe aínda, as mocións as presentan os grupos políticos e normalmente veñen aquí co logotipo do grupo político, o BNG, o PSOE, o Adiante por Ponteceso. Aquí debería estar o logotipo do Partido Popular. Pero no canto de iso aparece o escudo oficial do Concello de Ponteceso, o Concello de Ponteceso e os datos do Concello de Ponteceso. Pareceme un pouco de falta de cultura democrática, un irrespeto e un descoñecemento do sistema que ven a reflectir a realidade do que vostede pensa. Vostede entende isto como o seu propio cortijo. Pídolle que aprenda a respetar a institución que representa. E indo ao fondo da cuestión e da moción, voulle a dicir que vou a votar a favor desta moción, con dous cambios que creo que son precisos. Nun primer caso, ao comenzo da exposición de motivos, din que estes obxectivos de fiscalidade, superávit e demais, que non se definiron, non se definiron os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera para este ano. Non sei se vostede está ou non ao tanto, pero estes obxectivos si foron definidos. De feito, leváronse ao Congreso e ao Senado, foron definidos para o período 2025-2027 e, de feito, se non están aprobados, foi porque o Partido Popular os rexeitou e votou en contra tanto no Congreso como no Senado. Entón, se non están aprobados é porque o Partido Popular non aprobou esta ferramenta de financiamento. Entón, pediría un primeiro cambio nesta exposición de motivos onde non se diga que non se definiron, senón que se diga que o Partido Popular non os aprobou. Que é a parte que quere que quitemos da moción? Nesta primeira fase, o final. No primeiro parágrafo, a última frase, despois da coma. Non quero que se quite, quero que se cambie. Non é que non se definiron, senón que non se aprobaron. Ben, sin problema. Votamos esta emenda. Despois... Eu entendo que sería suprimir a partir de 2025. Sí. E que queres que poñan? Que non foron aprobados polo Partido Popular ou que non foron aprobados? Que non foron aprobados. Vale. Os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera para este ano. Que máis? Despois, ao respecto do que se solicita para o Estado, querería engadir outro parágrafo no que se solicite a Xunta a modificar o sistema de financiamento para os concellos, xa que leva 10 anos, leva 20 anos modificarse, e deberíase aplicar o mesmo que critican noutras ocasións. Entón, igual que piden que o Estado permita aos concellos aplicar o remanente no seu propio orzamento,
que tamén se aplique que os 1.000 millóns de euros que deixaron de executar no exercicio 2023 que o adiquen a financiar os concellos e os servizos sociais. Ben, votamos a emenda destas modificacións que nos solicita Fátima. Ben, votos a favor. Perdón, faltaba o son. Ben, perdón, ten razón. Teño a palabra? Sí. Ben, nós estamos a favor da modificación ou da adenda que propón o BNG e tamén lle votaríamos a favor si engade outra máis, xa que esta medida ou esta proposta está orientada a incrementar os recursos dos concellos. Nós tamén queríamos propoñer un punto máis na aprobación, nos puntos de aprobación, que é instar ao Congreso dos Diputados a que aprobe as medidas a favor dos concellos recollidas no Real Decreto Lei 9/2024. Vale, unha das medidas que viñan no Real Decreto 9/2024, Real Decreto Lei, que foi votado en contra no Congreso, era proporcionar uns recursos extraordinarios aos concellos pola vía de adiantar as accións, as transferencias aos concellos. Esa medida foi moi perxudicial para Ponteceso. Si ben o máis perxudicial era que os pensionistas de Ponteceso, que hai moita xente pensionista neste concello, iba a quedar no mes de febreiro coa pensión de febreiro reducida con respecto a xaneiro. Esa era o que máis nos perjudicaba dese Real Decreto Lei, do voto en contra. Tamén había unha medida que era a favor do concello. Entón, como esta moción vai orientada a incrementar os recursos, nós tamén lle votamos a favor da moción se engade ese punto. Instar o Congreso dos Diputados a aprobación das medidas favorables ao Concello, redacteo como queira, das medidas favorables a incrementar os recursos do Concello de Ponteceso, dos concellos, recollidas no Real Decreto Lei 9/2024. Ben. Podo... Sí. Considero que as introducións que comparto do bloque, pero sobre todo a do PSOE, entendo que votar hai que saber o que se vota primeiro, non? Eu creo que isto deberíamos apartar e consensuar unha moción neste sentido na Comisión de Transparencia para poder estudiar, lóxicamente, o alcance estou moi de acordo co que está plantexando, pero cando se fai referencia a un Real Decreto Lei, primeiro hai que leelo todos e saber o que estamos votando. Considero que estou de acordo ca moción, pero con tantas inclusións... Vanse votar, está me dicindo a secretaria, vale, estamos avisando que se van votar por separado. Por separado, vale, porque son cuestións que estamos complicando unha moción que en principio se presentaba simple, pero que agora xa non é tan simple. Totalmente de acordo. Vale, eu fago unha advertencia a todos os compañeros, porque ao final hai que saber o que se vota, non? Aquí non vimos a levantar a man ou non levantala sin saber o que estamos votando. Considero que isto é algo máis serio do que se está plantexando. Completamente de acordo con Roberto, e máis cando creo que o Real Decreto que se refería ao señor Carballido pretenden levar a votación de novo e modificalo. É algo que está aí pendiente aí de que modifiquen polos acordos que cheguen en Madrid ou en Suiza ou non sei como cheguen. Non foi así. Xa se aprobou o novo Real Decreto e non inclúe eso. Lois, xa está. Primeiro, o que se vai a facer é as dúas emendas que propuso Fátima do BNG vanse a votar. Se incluyen na moción que nos presentamos ou non se incluyen. Vale? E despois votarase, para que este claro, votarase a proposta que fixo o Partido Socialista da emenda tamén á moción. Vale? Entendido? Ben, votos a favor da emenda que propuso... Está claro que sería para engadir. Sí. Cortar desde a última coma que nos dis e non se aprobaron, é o que queres que se incluya, e o segundo punto que é instar a financiación a Xunta a modificación da... Instar a Xunta a destinar os 1.000 millóns de euros non executados en 2023 a financiación dos concellos.
Vale, porque eu tiña instar a Xunta a modificar o sistema de financiamento para os concellos, xa que leva 20 anos en modificar. Eso foi o que dixeches Al inicialmente. principio, sí, pero... Entonces, ahora instar a Xunta a destinar 1 millón de euros a financiación do No, SAP, 1.000 millóns 1.000 millóns de que non euros, se executaron en 2023. O orzamento de 2023 quedou sen executar 1.000 millóns de euros. non se executaron en 2023. Vale. Vale, pois voto. Ben, procedemos á votación das enmendas que nos propuso Fátima. Votos a favor. A ver. Ben, Abstenciones? abstencións. En contra. Votos en contra. Vale. E agora Queda aprobada entonces as enmendas. Vale. E agora procedemos á votación Da presentada. da presentada polo Partido Socialista. Sí. Ben, votos a favor. Vale, esta non queda aprobada. Votos en contra? En contra. Abstencións. Vale. Sí? Vale. Listo. Sí. Fátima, ten turno da palabra para facer a súa primeira moción. Moción para recuperar o apoio público do Concello de Ponteceso ao colectivo LGTBI e as loitas polos dereitos civis. Ai, tiña das ao revés. É que a primeira que figura na orde do día. Vale, pois, con data de 2 de decembro de 2024, a sección cuarta da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo, ante o recurso de casación da Asociación Abogados Cristianos contra o Concello de Zaragoza polo uso da bandeira LGBT no seu balcón e contra a Deputación de Valladolid polo uso da mesma bandeira nun patio interior situado nas súas dependencias institucionais, resolveu na súa sentencia o seguinte literal: el Tribunal Supremo no aprecia impedimento para que, con ocasión de la celebración del 28 de junio, se exhibiera la bandera arcoíris, porque ni se colocó para sustituir o subordinar a ella a las banderas y enseñas oficiales, ni es un signo o símbolo de significación partidista, y tampoco propugna ningún tipo de enfrentamiento. Al contrario, se proyecta a favor de la igualdad entre las personas, valor reconocido por la Constitución y por la Carta de Derechos Fundamentales de la Unión Europea. Esta é unha decisión que marca xurisprudencia para o uso polas institucións públicas de bandeiras que representan a colectivos sociais a prol da igualdade, dos emblemas usados nas loitas polos dereitos civís e todas as causas que defenden as liberdades fronte ás discriminacións, como os principios básicos recollidos na nosa Constitución. Esta sentencia avalía os argumentos que xa fixemos públicos desde o BNG cando neste pleno, en sesión de 10 de agosto de 2023, foi rexeitado o debate dunha proposta que incluía o uso desta bandeira, porque o equipo de goberno e os seus socios tiñan dúbidas sobre a legalidade desta cuestión. Antes dese pleno, polo 28 de xuño de 2023, Día do Orgullo LGBT, o recén nomeado Goberno Municipal xa decidiu non colocar no balcón da Casa do Concello, como adoitábase facer, a bandeira do colectivo LGBT. E así mesmo decidiu tamén rachar con outros usos habituais de emblemas sociais no balcón do noso Concello, como o faldón morado polo 8M. Unha vez avaliado o uso institucional desta bandeira como apoio ao colectivo LGBT e a non existencia de ilegalidade polo uso de emblemas contra as injustizas e polos dereitos civís, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Ponteceso presenta a seguinte proposta de acordo: que por mor do 28 de xuño o balcón da Casa do Concello luza faldón coa bandeira arcoíris en apoio ao colectivo LGBT, que este faldón estea colocado durante un tempo mínimo dun mes, que esta acción estea reforzada co deseño e desenvolvemento dun programa
de actividades propias do Concello a prol da concienciación, visibilización e pola erradicación das desigualdades e discriminacións sociais do colectivo LGBT. Ben, ten uso da palabra, José Manuel. Roberto, ten uso da palabra. Non cabe duda que o Tribunal Supremo foi claro, lóxicamente apoiaremos a moción do Bloque Nacionalista Galego para a defensa do colectivo LGTBI. Ben, Juan, ten uso da palabra. Ben, parece que volvemos a unha emenda que fora presentada xa o ano pasado, despois solicitamos, creo que fora a Diputación, e viñeron unha contestación da Diputación de que non, agora parece ver que é unha sentencia de diciembre do 2024, nós non temos nada en contra do colectivo LGTBI, todo o contrario, a favor de todo, e votaremos a favor. Xosé Lois, ten uso da palabra. Moi ben, pois queremos agradecer a primeiro lugar ao BNG que trouxera este acordo, que consideramos que é imprescindible leválo a cabo, e tamén o apoio dos grupos que se manifestaron hasta ahora. Si ben, eu quero lembrarlle ao equipo de goberno que cando se aproba mocións no pleno, a súa obriga é leválas a cabo. O Grupo Socialista, no mes de xullo do ano pasado, trouxe unha moción ao pleno que tiña os seguintes acordos e que foi aprobada por unanimidade. Vale, decía que propoñíamos impulsar co maior consenso posible xunto ás forzas políticas, as administracións públicas e as organizacións da sociedade civil un acordo municipal contra os discursos de odio, co obxectivo de erradicar a discriminación que sofre o colectivo de lesbianas, gays e transexuais e bisexuais e indeterminados, as minorías e os colectivos vulnerables, e para eliminar todos os obstáculos que seguen impedindo que estas persoas poidan desenvolver os proxectos vitais en condicións de igualdade. Vale, mes de xullo do ano pasado non se fixo nada, non se convocou as forzas políticas nin as outras organizacións sociais para ese acordo municipal, está sin facer. Tamén propoñíamos impulsar e colaborar co tecido asociativo que promove en Galicia o respeto á diversidade e as redes de apoio para as vítimas dos discursos de odio. Contactaron vostedes con algunha destas asociacións en Galicia que promoven este traballo a favor do colectivo LGTBI? Pois está aprobado en xullo que se iba a impulsar e colaborar con ese tecido. Tamén o número 3 decía apoiar festivais de cine, eventos deportivos e outros acontecementos que fomenten a inclusividade do colectivo. Tampouco se fixo nada, non houve ningunha actividade de cine, ningunha actividade deportiva, ningún acontecemento fomentando a inclusividade do colectivo. Está invisible en Ponteceso por parte do Concello todos estes apoios. O número 4, incorporar material especializado en diversidade e LGTBI nas bibliotecas municipais. Tampouco nos sona que se abrira unha sección LGTBI na biblioteca do Concello, ni se fixera ninguna actividade neste senso. E por último, era instar o Goberno da Xunta de Galicia a unha serie de acordos. Non sabemos se se instou, a verdade que tampouco se nos comunicou, pero a ver, eu creo que cando se aproban as mocións no Concello non é, si, aprobámoslo ben porque non queremos decir ou que se diga que estamos en contra do colectivo. Non, pero que aí hai unha serie de obrigas de desenvolvemento institucional as que se compromete o equipo de goberno. Entón, eu creo que desde o mes de xullo agora houve tempo suficiente para leválas a cabo. Entón, nós imos apoiala, pero tamén queremos que o alcalde nos diga cando se van a poñer en marcha estes acordos recollidos nese pleno no mes de xullo do ano pasado. Ben, dixo Juan antes, bendito, esta moción trouxose no ano anterior, nós naquele momento pedíramos un informe a DIPU, o informe tivéralo, fora claro, vale. Agora hai un cambio, vale, o 2 de decembro do 24 o Tribunal Supremo despois do recurso de casación emite un dictamen e nós, como non vai ser de outra maneira, cumpriremos. O que non estou de acordo vostede di un mes, vale, como dixo antes Roberto, isto creo que deberíamos discutir unha comisión de transparencia, establecer e dunha vez que quede para todas as anualidades como vamos a proceder
facelo dunha forma, porque podíamos dicir un mes, podíamos dicir 15 días, podíamos... Bueno, entonces, nós non temos problema ningún en apoiar isto, sempre a cando vai á Comisión de Transparencia e se determine como vai a ser o procedimento a partir de agora. Se vos parece ben. Só faltaría que, dictando o Tribunal Supremo unha sentencia, que nós votáramos en contra. Parece-vos ben que levemos isto a Comisión de Transparencia? Non cambiamos o tempo mínimo dun mes por... Deixamos o do tempo sin determinar, vale? Se vos parece. En esa comisión podemos falar de cando se van a poñer en marcha estas 5 medidas que se aprobaron. Sí. Moi ben. Ben, Entonces, Quitamos o punto 2. facedes unha emenda. facemos unha emenda que esta, durante un tempo mínimo, Vale. Pois votar a emenda. Ben. Podemos poñer un tempo mínimo superior a un día? chamo, sí. Polo menos unha semana. Podemos poñer unha semana, polo menos, agora. Votámoslo na Comisión de Transparencia. Ben, votamos primeiro a emenda, vale? Votos a favor da emenda. Unanimidade, vale. Todos non. Votos en contra, abstencións. Ben, agora votamos a emenda. A moción. A moción, perdón. Sí. A moción, perdón. Votos a favor. Votos a favor. Votos en contra, abstencións. Ben, segunda moción do BNG. Vale, esta é a moción sobre o rescate da autovía autonómica AG55 a Coruña-Carballo. O día 14 de outubro, o Consello da Xunta de Galiza acordou recuperar a concesión de 4 autoestradas, a do Salnés, a do Barbanza, Ourense-Celanova e a de Santiago Brión. Todas elas vías que na actualidade teñen peaxe na sombra. Mais aló do debate que pode darse sobre a decisión do Goberno galego de optar por este sistema de construción de infraestructuras e a eficiencia do mesmo, no que afecta a comarca de Bergantiños e, polo tanto, ao noso concello, o foco hai que poñelo necesariamente no feito de que a AG55 foi excluída de ese grupo de 4 autovías que van ser rescatadas, co que deixarán de ser vías con peaxe. Mentres que en Ponteceso e en toda a comarca de Bergantiños e da Costa da Morte, as persoas usuarias seguiremos a pagar por empregar a vía principal de comunicación coa cidade da Coruña e a súa área de influencia. A decisión anunciada no Consello da Xunta a respecto destas 4 autovías constitúe un novo agravio e unha grave discriminación para toda a nosa veciñanza, porque excluir a AG55 supón manter unha peaxe que lastra o desenvolvemento económico e social da comarca de Bergantiños e da veciña Costa da Morte. Esa peaxe supón un sobrecusto para familias e empresas e un lastre para a mobilidade, a conectividade e a competencia destas zonas, nas que a devandita autovía constitúe un eixo vital de comunicación para as persoas e para os parques empresariais e equipos públicos. Esa decisión unilateral da Xunta de Galiza de liberar unha serie de autovías que sempre tiveron esa peaxe é sorprendente se temos en conta un feito concreto, que se exclúe do rescate unha vía que non tivo peaxe ata que se rematou o tramo de Lendo a Carballo. Até ese momento e durante 4 anos foi gratuita. Ao retardo inexplicável no remate da autovía que vertebraría a Costa da Morte e Bergantiños, potenciando o eixo industrial que constitúen os polígonos industriais dos concellos que conforman estas dúas comarcas coa conexión coa Coruña e o porto exterior, hai que sumarlle agora esta decisión arbitraria da Xunta do Partido Popular de non incluir a vía no rescate anunciado. A maiores, o mantemento destas peaxes ten como consecuencia derivada o elevado tráfico na estrada C552.
coas repercusións negativas que isto ten na seguridade viaria e na calidade de vida de zonas densamente poboadas. Estas decisións do Goberno galego penalizan dun xeito severo a área xeográfica da Costa da Morte e Bergantiños e lousan o seu desenvolvemento económico e social. Por todo o anterior exposto, o Grupo Municipal do BNG de Ponteceso propón á Corporación Municipal adoptar o seguinte acordo. Iniciar os trámites para o rescate da autovía AG55 a Coruña-Carballo de maneira que se poida facer efectivo de xeito inmediato e así rematar co agravio e discriminación que está a sufrir a veciñanza das comarcas de Bergantiños e Costa da Morte con respecto a outras comarcas do país, nas que as persoas usuarias non están a pagar peaxe en autovías autonómicas. Ben, José Manuel, ten uso a palabra. Roberto. Votaremos a favor. Juan. Nós votaremos a favor na moción, ainda que tiñamos dito que cando nós entenderamos que as mocións eran partidistas, pois que nos íbamos a estar e que nos íbamos a apartar. Vamos votar a favor, pero tamén nos gustaría que fixaran reflejar o resto das autovías que hai, porque, volvo a decir o mesmo que xa dixera con anterioridade, os nosos conveciños da comarca non traballan só na comarca, hai moita xente que se desplaza polo resto das autovías e autopistas que hai en toda Galicia. Os nosos autónomos, por suerte, para eles, se é que ten un traballo nesas zonas, van ser moitos outros sitios. E gustaríanos que tamén se fora reflexado un acordo, que creo que o propio partido do Bloque chegou co PSOE a un acordo cando foi a investidura do presidente en recuperar tamén a AP9 e aí estamos sin recuperarla. Home, claro que nós estamos a favor de recuperarlas todas e que todas sean gratuitas, pero vamos votar ainda que nos parece que é moi partidista vir desde un color contrario á Xunta de Galicia solicitarle á Xunta de Galicia e non solicitarle ao Goberno do Estado, onde ustedes comparten co Goberno Central a investidura do presidente un acordo para recuperar a AP9. Gustaríanos que o acordo fora recuperar por todas as que hai para que os nosos conveciños puderan andar gratuitamente por Galicia, porque creo que en Galicia xa, conforme estamos, xa pagamos suficiente sin ter que pagar ainda por andar polas carreteras. Vamos votar a favor. Xosé Lois, ten uso a palabra. Ben, nós non só imos votar a favor, sino que creemos que é moi adecuada a presión que está facendo tanto o Partido Socialista Galego, PSDG, PSOE, como o BNG no Parlamento de Galicia para conseguir a gratuidade da AG55. Vale, parécenos un auténtico escándalo que cos 13.000 millóns que ten a Xunta de orzamento anual se rescaten as outras autovías e, en cambio, esta autoestrada que prexudica moitísimo a Ponteceso. Non se lle faga nada, non se poña a gratuidade. Mire, nós non sei se algún día andamos pola AP9 os de Ponteceso, pero pola AG55 todos os días, porque se vas todos os días por aí, ves a autónomos de Ponteceso seguido e a empresas de Ponteceso por aí, e ves xente que vai traballar, pero ves xente que vai ao médico, porque o CHUAC, o hospital de referencia, está na Coruña, e hasta as ambulancias, estudios, todas as cousas que hai que ir facer á cidade, á Coruña, perxudícanos moitísimo esa autovía. Igual que nos perxudica que de Buño a Punta del Este, a Rotonda, non se faga ninguna mellora, non hai un tercer carril en ningún lado. E aí hai moito tráfico, aí pasa máis de 10.000 coches ao día. A mí me indigna moito cando vou por autovías de Galicia que son gratuitas e non pasan 10.000 coches ao día, non pasan nin 2.000. E nós temos un tramo de Buño a Punta del Este con 10.000 coches e todos os días aí hai situacións de moito peligro, de adiantamentos, e hai zonas que pasan os coches a 100 e 120 e hai tractores e hai ciclistas e aí vai haber moitas mortes. Xa houve algunha e vai haber máis. Pero que máis? A Xunta discrimina a Ponteceso porque asfaltaron este ano
desde Carballo hasta Buño. Xa está. De Buño a Ponteceso, nada. Está fatal a carretera, está toda chea de buratos, toda chea de grietas. As vías de servicio desde Buño hasta Bugalleira están arregladas as que arreglou o goberno anterior coas subvencións do polígono, pero ademais non se andan. É dicir, hai empresas que hai en Pazos que para entrar á empresa teñen que andar por encima das pedras. Na Bugalleira, o sea, na mezquita de Tallo igual. A Xunta non invirte nada en Ponteceso, non mellora as infraestructuras. Iso é un escándalo, a discriminación que temos. E fíxese vostede o importante que é o tema de mellorar as comunicacións coa Coruña, que estamos falando que as ambulancias de Ponteceso son as que máis kilómetros fan, porque temos que ir ao Choa seguido, e cando hai unha urxencia vital temos que andar cambiando os enfermos nun aparcamiento en Punta del Este ou no peaje de Laracha, para cambiarlos dunha ambulancia normal, UVB, de vital básica, a unha UBI móvil. Así que eu creo que isto é moi sangrante, que Ponteceso non poda aspirar a ter unhas infraestructuras como hai en todos os concellos, que vas por aí por Galicia e polos outros sitios de España, e sempre hai proxectos de mellora. Que proxectos de mellora ten Ponteceso con respecto a Carballo, con respecto a Coruña? Queremos ir a Santiago e temos que atravesar Carballo. Últimamente é que hai uns atascos enormes para atravesar Carballo, pero non é normal que para ir de Ponteceso a Santiago teñamos que atravesar o centro urbano de Carballo. Tiña que haber unha circunvalación. Eso nos está perxudicando e perxudica a competitividade das empresas de Ponteceso, que lles leva 20 ou 25 minutos atravesar ese tramo de Carballo. No tempo que tarden en atravesar Carballo xa estaban casi en Santiago. Entón, eu creo que eso hai que plantarse, e hai que ter reunións e unidade e ir á Xunta e dicir basta xa, estamos totalmente discriminados. É unha das razóns e dos motivos que Ponteceso vai a cara atrás. Se non se melloran as comunicacións, a xente non opta por vivir aquí nin por invertir en Ponteceso, sino que invirten en Carballo ou invirten en Arteixo ou na Coruña ou nos sitios mellores comunicados. Así que, por favor, vámonos a tomar isto en serio. E xa no mes de xullo o Partido Socialista de Ponteceso trouxo esta moción ao pleno e aprobouse. Seguimos igual que estábamos, cada vez peor. Ben, Fátima, nos apoyamos esta moción, se recolle, instar ao Goberno Central a modificar as transferencias da AP9, acordo que firmachedes, sale na prensa desta semana, María Jesús Montero e Ana Pontón, a vosa presidenta galega. Nese acordo que firmaron, a parte da P9, con 10 dixéchesmo aquí no pleno, veume moi ben cando vin, deixeme que che vou explicar. Por ejemplo, que el Estado asuma el 50% de la financiación del modelo gallego de dependencia. Eso foi o que firmáchedes con María Jesús Montero. Fono a Voz de Galicia, do 4 de febreiro, o sea, fai uns días. Acordaste daquela conversación no pleno? Eso foi o que firmáchedes vos co Partido Socialista. A vosa xente, Ana Pontón con María Jesús Montero. Entonces, eu apoio a tua moción, sempre cando se incluya instar ao Goberno Central a facer a transferencia da AP9. A maiores deso, contestaría a Xosé Lois. A Xunta vai a triplicar a inversión en Ponteceso que faga a Diputación. Triplicar. Escoítame ben. Triplicar a inversión en Ponteceso que fixo a Diputación e que fará. Vale? De certo, varios dos que estamos nesta mesa pedimos unha reunión co presidente da Diputación, fomos á Diputación, e o único que nos concediu a Diputación, o único, foi un tramo pequeno da carretera que vai desde a salida do polígono hasta ainda non chega a Nemeño. Eso foi a aportación que nos fixo a Diputación. Mais facer un aparcamiento en Valares e bloqueárnoslo. Dígalle aos veciños o que fixeron estes días co aparcamento Valares, que tantas fotos sacuste. Dígalle o que fixeron estes días co aparcamento. Cóntello. Por que non sale contándolle aos veciños o que fixeches co aparcamento Valares? Contádelle, a verdad.
Iso que fixechedes vos, usted é o presidente da Diputación, o cal eu respeto, o cal eu respeto moitísimo, vale, o presidente da Diputación, respeto moito, funlle pedir para Ponteceso, portámonos como a caballeros, todo o momento, aguantamos ali como tiñamos que aguantar, vale, pero usted non me diga que a Xunta non vai invertir en Ponteceso. A Xunta vai invertir en Ponteceso, vale, e vai invertir o triple do que invirte a Diputación. E se non invirte o triple, este señor non se volve a presentar ás eleccións. Vale, eu non teño falta de facer política como fai usted a esos niveles, vale, a min chega-me ben con esta, vale, entonces, eu comprometo-me aquí que a Xunta, neste período que nós gobernemos, vai invertir o triple que a Diputación. Apunte ese dato, vale? Para depois recordarnos. O triple. E non teño falta de facer anuncios. E a carretera, desde Buño a Ponteceso, vais a arreglar esta anualidade. Vais a licitar este ano fijo. Vale? E máis os accesos ao polígono. E as vías de servicio, xa empezamos a traballar nelas. Vale? Pero esas vías de servicio deixou unas usted así, Empezamos a traballar antes de Nadal, e tuvimos que parar porque nos veo a auga. Pero xa empezamos nós, desde o límite con Malpica, hasta aquí a entrada de Pazos, a reparar aqueles vías de servicio, Vai todos os días para a Coruña, pero non se debe fijar moito, E xa empezamos nós a reparalas, E tuvimos que parar porque non paraba de chover. Tan pronto a persona que está facendo esas obras poda, acabaremos de repararlas. Ben, Fátima, pareceche ben se facemos esa modificación na moción? Non. Non, porque neste caso estáse incidindo nun acordo que adoptou a Xunta de rescatar certas autoestradas autonómicas, estáse pedindo que nese paquete de estradas autonómicas que rescatou a Xunta se inclúa tamén a AG55. Sobre un acordo que o meu partido en apoio de investidura tomou co Goberno do Estado e que ven de asinar, pois entendo que xa está asinado e que se irá desenvolvendo. Entendo que non temos agora que volver a pedir algo que acaba de acordar o partido no acordo de investidura. Neste caso é reforzar que nese paquete de autoestradas rescatadas autonómicas se rescate tamén a AG55. Sobre a AP9, pois esta é unha nova asignatura dun acordo de investidura que xa se demostrou no pasado cando se conseguiu a rebaixa do 50% da AP9 para que enviase de ida e volta no mesmo día, que se van cumplindo os acordos. Entón, non vexo a necesidade de incluírla neste caso na moción. Perfecto. Votos a favor da moción que propón o BNG? Ben. Votos en contra? Abstencións? Ben, última moción. Vale. Moción do BNG de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025. Podemos afirmar, sen ningún xénero de dúbidas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, Rianxo, 30 de xaneiro de 1886, Bos Aires, 7 de xaneiro de 1950, é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galiza. Unha condición que deriva dunha traxectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e a obra de Castelao emana do seu compromiso social e político que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego, primeiro nas Irmandades da Fala, coa asistencia á primeira Asamblea Nacionalista de Lugo en 1918 e máis tarde xa no período republicano coa fundación do Partido Galeguista. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade centrouse no ámbito cultural con creacións senlleiras como Cousas, o álbum e a exposición Nos.
e mediante a participación en iniciativas como o Grupo e Revista Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30 asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre 1931 e 1933 e a partir de abril de 1936. Neste período centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado en plebiscito popular o 28 de xuño de 1936, un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como o primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. A persecución e asasinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcou fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo de 1936, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crímenes da dictadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das víctimas da represión franquista. Desempeño xurdiu grande obra, a súa obra seguinte, entre a que destaca toda a que se numera aquí, e a partir de 1940 emalia a derrota e a enfermidade que o consumía pouco a pouco, aínda tivo azos para impulsar a creación da Irmandade Galega en 1941, entre outras cousas para promover a fundación do Consello de Galiza en 1944, do que foi o primeiro presidente. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia de Galiza, temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, a súa obra e ao seu compromiso político, que constitúen unha unidade indisoluble. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida e en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servizo da nación e do pobo galego. Como deixou dito Virxinia Pereira, toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, son esencialmente política. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, enxalzando o creador e o artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa traxectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte en contra dos ideais que defendeu, constitúe unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñen de cumprir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e cando se cumpren 75 anos do seu pensamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Ponteceso presenta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Apoiar a declaración de 2025 como ano Castelao. Instar ao Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario. Dedicarlle a figura de Castelao, dentro do presente ano, unha rúa ou praza. Por exemplo, propoñemos nomear como Paseo de Castelao o Paseo Fluvial. José Manuel, temos a palabra. Roberto. Comparto a totalidade da moción, alégrome que se presente esta moción, ademais. Incluso, pois, me agradecería que o Bloque Nacionalista, incluso hai outros persoaxes como Alexandre Bóveda, que necesitarían ter tamén unha rúa e unha plaza aquí neste Concello, e votaría a favor, lóxicamente, desta moción. Gracias. Juan. Estamos algo indeciso, porque estando completamente de acordo con todo o que dixo,
o relevante da figura de Castelao, non estando para nada en contra deso, o primer punto pareceme algo instar a ninguén que nombren presidente. Os presidentes normalmente votense, é o que entendemos nós. Se en aquele momento non foi votado, non sei como podemos instar agora que declaren a ninguén primer presidente da Xunta, cando posiblemente en un momento ainda non existira como tal. Se non fora ese primer punto, si votaríamos a favor, sin ninguna duda. Temos a duda dese punto, como instar a ninguén que nombre a ninguén presidente como primer presidente cando non fui votado. Ben, algo máis? Xosé Lois? Nos imos apoiar a medida, independientemente de que se leven a cabo todas esas propostas. Eu creo que en Ponteceso sí que tiñamos que incidir na figura de Castelao e no galeguismo, porque somos o concello onde naciu Eduardo Pondal e onde inspirou gran parte da súa obra. Eu creo que Castelao incidía moito nese nacionalismo de Pondal, de remarcar, de exaltar as esencias de Galicia. Entonces, sendo un concello nativo de Pondal, algo que se está abandonando tamén un pouco desde o concello, a figura de Eduardo Pondal, verdad? Non se está facendo ningún tipo de medida para realzar a súa figura, nin se recupera o simposio pondaliano. Entón, creemos que o tema de Castelao, unido á figura, como digo, de Eduardo Pondal, creo que sería moi adecuado por parte da Concellería de Cultura do Concello levar a cabo propostas para conmemorar ese ano Castelao e unido, como digo, a figura e a obra do noso autor, Eduardo Pondal, que é un gran activo para Ponteceso, a figura de Pondal. Ben, o Partido Popular non vai a votar a favor desta moción que trae o BNG. O primeiro presidente da Xunta de Galicia elixido democráticamente foi don Xerardo Fernández Albor. Eso ten que quedar clarísimo. Foi un presidente elixido democráticamente. E a Xunta, cando Castelao fallece no 1950, o primeiro Parlamento de Galicia decidiu por unanimidade retornar os restos de Castelao para ser enterrado no Panteón de Galegos Ilustres, que foi no 1984. Entón, eu creo que o recoñecemento que se lle fixo a Castelao era o merecido, pero que se solicita instar a Xunta a que sea recoñecido como o primeiro presidente, nós non vamos a votar a favor. Segundo tema, moi ben, poucas veces estou de acordo con Xosé Lois, moi poucas, pero sí que lle vou dar unha razón. A veces votamos moi alegremente a certas mocións. Aquí instamos ao Partido Popular de Ponteceso, ao Goberno de Ponteceso, a facer mocións ou accións a favor de Castelao. Non cumplimos con Pondal, non somos capaces de cumplir con Pondal, non somos capaces. Vale? Eu creo que non... As accións que estamos dicindo moitas veces que queremos facer, depois teñen un componente económico. Hai que acabar aterrizando eso nunha proposta económica. O recurso que temos é o que temos. Eu creo que non somos conscientes da deuda que ten o Concello. O sea, queremos facer algo a favor de Castelao, gastar... Nós non vamos a votar a favor. Porque creemos que se temos que mellorar en algo, tenemos que mellorar en apoiar a figura de Pondal. Vale. E sabemos ben o que pasa ca Fundación. Falado con todos aquí, Transparencia total. Sabemos ben o que pasa ca Fundación. Nós sí que nos salimos da Fundación. Tanto que se me achacaba, nós sí que salimos da Fundación. Vale? Porque sabemos ben o que pasa. Entonces, nós, se podemos, intentaremos desde o departamento que dirixe Raquel apoiar a figura de Pondal. Sí. Non podemos... E isto non significa, eu non podo falar en profundidade Castelao, xa o recoñezo, vale, pero non significa que nós, desde o Concello, podamos apoiar iniciativas a favor da figura de Castelao.
Eu, que creo que algo día dos números do Concello estou, non vou votar a favor disto. Ben. Podo responder? Sí, claro. Vale. A cuestión de pedir que se recoñeza a Castelao como primeiro presidente de Galiza, non da Xunta, de Galiza, ten a ver precisamente un recoñecemento que xa existiu por parte do Goberno do Estado, un recoñecemento que ten a ver coa recuperación da memoria histórica e a reposición do honor dos represaliados e dos que tiveron que marchar do Estado. En concreto, facía vostede fachenda de que en 1950 se fixo no Parlamento, se fixo na Xunta e que se retornou os seus restos en 1984 ao Panteón de Galegos Ilustres. O Partido Popular está tentando baleirar a figura de Castelao da súa dimensión política. E isto é o que pretendemos evitar con esta moción e con esta petición. Cando falece Castelao en 1950 en Bos Aires, a Dirección General de Prensa do goberno franquista emite unha orden que emite a seguinte circular a todos os medios de prensa e comunicación. Habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista Alfonso Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente. La noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. Se elogiarán sus características de humorista, literato y caricaturista, destacando su personalidad política siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. Isto é o que pretende o Partido Popular, dicir que apoia ao personaxe de Castelao, pero valeirarlo de calquera sentido político, que é o que realmente lle dá a súa grandeza. E por iso mantemos a moción íntegra. Ben, repítolle. Pon na súa moción impulsar unha programación municipal, unha rúa no Concello e que se reconoza como primeiro presidente de Galicia. Ni no vou a reconocer como primeiro presidente de Galicia, porque para min é Galicia, que non é Galicia como ustedes din, vale? Nin mentres que eu sea alcalde, vou a propoñer que Castelao teña unha rúa aquí, cando hai outras persoas deste Concello, persoas que naceron aquí e que traballaron moito por este pueblo, que merecen máis unha rúa que a Castelao. Vale? E isto non significa que eu teña nada contra Castelao. Eu non teño nada contra Castelao. Vale? Pero creo que temos que traer aquí cousas sensatas. E isto non me parece nin de coña unha cousa sensata. E dame igual o que extrapoledes do que estou dicindo. Eu manteño esta opinión. Nós non vamos a apoiar isto, primeiro, porque usted pídenos que reconozcamos primeiro presidente de Galicia. Segundo, que impulsemos unha programación municipal, o cal traerá un coste. E terceiro, que presentemos dentro do presente ano unha rúa ou praza. Non podemos apoiar isto. Ben, votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, se non vos importa, antes de terminar e facer as preguntas, vale, a secretaria pídeme un receso de 3 minutos, vale, facemos un receso, vale? Ben, volvemos. Agora pasamos ao punto de rogos e preguntas. Comenzamos, ten o turno José Manuel. Hai unha canción de Joaquín Sabina que non dos seus versos di o seguinte: mañana era nunca e nunca llegaba a pasar. Ben, os que estiveron no último pleno, hoxe non hai, debemos aburrir hasta María Soledad, viron, está acordado tamén en YouTube, viron que lle preguntei ao señor alcalde por os gastos do camión de basura
e polos gastos do alquiler. Pois ben, a contestación do señor alcalde foi: mañá mismo dígolle a Fernando que che paso o informe, non te preocupes. Estamos, pois, 3 meses. Pero, como non é a única vez que vostede pasa de min ampliamente, eu tamén vou pasar de vostede e esbardallar algo tamén. Ben, outro rogo é que outro día, por desgracia, hubo un accidente importante no río en frente ao Fal das Fogo. E non quero falar hoxe deste tema, senón que na próxima comisión de transparencia ou onde sea, mirar cales foron os fallos. Eu tento que o fallo que pasou, porque chegou tarde os GES. E dicir, estudiar que non vamos suceder unha cousa como esta, porque non é de recibo que un coche que se ve, porque usted imagínese, hai, non sei, que hai 50 anos, por aí sería, ou un accidente importante, precisamente o día da festa da Barquiña, o da Barquiña, un coche que se enchufou ás 12 da noite, enchufouse no río, e morreron varias persoas, pero non salvouse. Recordar, por exemplo, que José Manuel García Pallas pois foi un home que se tirou ao río ás 12 da noite, non sabía nada, non sabía onde estaba o coche, e sin embargo conseguiu salvar a un. E este accidente, eu, para a miña forma de ver, non ten moita explicación de que non se podera facer máis por ele. Esta sería a segunda. Ben, o terceiro sería o alumbrado de Nadal, que estábamos falando antes. Vostede, no mes de outubro, falou cunha empresa e chegaron a un acordo para colocar o alumbrado por 15.000 euros. Deron a man e todo. Sin embargo, daría uns días, publicaron vostedes unha licitación por 36.000 euros por a mesma historia. Bien, como quedou deserto, falou con unha empresa, bueno, con varias empresas, supoño, e quedaron en facelo por 15.000 euros. Eu non sei a cantidade de arcos que puxeron, pero acabo de mirar, porque me di vostede que é mentira, Distrelec, Noroeste, Luminoso Festas, iluminación co mercado de LED en festa de, bueno, non pon brándulas, igual todo por eso, 2.855. Ben, non sei que cantidade de arcos se puxeron nas festas de brándulas, pero se cobrou por 5 días, ponlle 2.000 e pico de euros, 2.800, e despois ven por un mes todas as arcadas de todo o Concello e o fai por 15.000, algo de estado descadrado. Non sei se é moito antes ou se é moi pouco agora. E ademais, o importante é que colocando esas arcadas estaba o camiño do Concello. É dicir, se se fai unha licitación ou se se fai un contrato con unha persoa, con unha empresa, non se repita o camión do Concello colocando arcos. Ben. E por último, quedame un solo. Son 3, non? Xa fixo 3, non? Que? Xa fixeches 3. Unha pregunta. Sí. Son Rosa, preguntas 3 e 3. Vale, pensei que ibas por... A pregunta consiste... Teño máis? Voume fixar no tema curioso de que houve un rei mago extraño que foi repartindo roscóns de reis sin explicación. Dicir, que pinta o señor alcalde repartindo roscóns cando se van os reis ali, se van os reis polas casas, terá que ser os reis os que reparten os roscóns. Xa, aparte deso, pois, un pouco, pois, damos solo os de 95 para diante, parece ser, e non a todos. Dicir,
un pouco non, bastante, hai que ter algo de vergonza. Andar repartindo a persoas maiores honras con terreis, unha persoa que non é o rei. É dicir, van os reis ali de 3 bobos e o señor alcalde repartindo os con terreis. Por favor, compórtense. Fátima? Non lle respondes a nada. No. Pois eu quería facerlle 3 preguntas. Vai, pero non sei. Bueno, me escoita. Creo que ten que desbloquear aí, non? Está apagado. Agora sí. Vale. A primeira pregunta sería que previsión ou que avances ten feitos para a mellora do acceso ao parque empresarial de Tella? Sí. Segunda? A segunda, pois, vostede que sempre di que non anuncia nada hasta que xa estea feito, todos podemos lembrar o día antes das eleccións a súa foto no periódico dicindo que xa tiña un acordo coa familia Valdés para os aparcadoiros que son a reclamación histórica do comercio do núcleo de Ponteceso, pois seguimos vendo que están cheos de fochancas, que non están a xeito e que meterse neles é unha aventura. Que previsión té para telos listos? E a terceira pregunta é sobre o pleno de 2 de outubro, que xa lle preguntei varias veces, non sei por que non está colgado en YouTube, non aparece en ningún sitio, non sei se lle deron alguna explicación dende a empresa que leva a comunicación ou por que motivo o pleno onde o PSOE decidiu marchar do pleno non se chegou nunca a colgar. Sei que non quere vostede que se vexa isto ou cal é o problema. Vale. Rogos? Pois o primeiro rogo é único, é que cando me teña que anunciar que necesita testigos para reunirse comigo que mo faga saber antes de vir aquí e dicilo, porque eu a primeira noticia que tiña que vostede me dixera iso en ninguna ocasión. Por favor, que non se volva a referir en términos persoais cando non está disposto a dicir a que se refire concretamente. Roberto Andrade? Raquel? Partido Socialista? Ben, nos queremos que conste en ata unha serie de preguntas que consideramos moi importantes para Ponteceso. Que van primeiro, rogos ou as preguntas? En primeiro lugar, os rogos, non? Ou as preguntas? Como este queira. Ben, pois en primeiro lugar, as preguntas. Vale. Estamos moi preocupados polo retraso do recoñecemento da Lei de Dependencia ás persoas que o solicitan por parte da Xunta de Galicia. E máis, despois de que o recoñezan, que poden tardar ano medio ou 2 anos en chamalos para o recoñecemento, ainda ter que esperar o mellor 6 ou 7 meses para que lles concedan as axudas, sea unha libranza, sea unha medida de dependencia, unha paga. Entonces, nos queremos saber, en concreto, no Concello de Ponteceso, cantas persoas teñen tramitada a solicitude de recoñecemento de dependencia e non recibiron a axuda. E ese número de persoas, un dato estadístico, non lle pedimos os nombres e apellidos, por suposto, pero pedimoslle o número de persoas e canto tempo leva esperando cada unha desde que se completou a solicitude aquí nos servicios sociais do Concello hasta que lle recibiron a axuda, se non a recibiron, ou en que momento está esa solicitude. Para nós isto é importantísimo nun Concello que ten máis da metade da poboación maior de 60 anos. Consideramos que é unha prioridade absoluta atender a xente. Segundo, estes días estamos vendo que hai alumnado que pasou pola Escola de Cociña do Concello de Ponteceso que está triunfando a nivel incluso europeo. Vale? Creemos que é imprescindible recuperar esa actividade de cociña, tanto en Corme como en Ponteceso.
Era unha actividade que tiña moitísima aceptación familiar e por parte do propio alumnado, e que además ensinaba a cociña saudable e contribúe tamén o tema da igualdade, tamén contribúe, e o tema de que o alumnado nas familias que se practican das pantallas e de outros problemas que teñen. Entonces a pregunta é si vai en honor a estes éxitos que produciu a Escola de Cociña de Ponteceso recuperar esa actividade de cociña e máis conseguir que volva ao colexio, porque a Xunta de Galicia do Partido Popular botou fora aos nenos de Ponteceso da cociña do colexio de Ordo Pondal. Iso é algo que na miña vida vin un desprecio semellante, darlle unha patada aos nenos cando esa actividade se facía fora do horario escolar e non provocaba ningún trastorno ao servicio de comedor. Todo o contrario, non? As cousas que se fan para servicio. En cambio, o Concello está invertindo moitos cartos no mantenimiento e paga os consexos do colexio. O cal, ainda que a Xunta nos deixar usar a cociña, pois a ver se vostede, que ten tanta man coa Xunta, se consigue recuperar esa actividade e que se volva a dar no colexio de Ponteceso e non que nos botan fora. Teníamos que andar por aí pedindo como os sobrinhos a ver que nos deixa unha cociña para facer a actividade, tendo un colexio con cociña. E a terceira pregunta é, vostedes escolleron, como dixo José Manuel, un criterio de ir ao roscón polas casas, de levar o alcalde ao roscón. Vale, é unha iniciativa que tuvo o alcalde, neste caso non Nadal. Claro, a nos o que preguntamos é, vostedes escolleron un criterio de idade, entón, queremos saber, según o padrón municipal, cantas persoas hai no Concello de Ponteceso que cumplían ese criterio de edade? Vale? Cantas persoas hai? E a cantas persoas visitou o alcalde? Vale, a ver se nos pode dicir ese dato. Más que nada porque hai certa polémica, porque houve xente que lle foron, outra que non. Entón queremos un pouco que é unha cousa testimonial, comparado cos problemas que vimos enumerando neste pleno, pero bueno, é un tema que nos interesa saber se se vai a consolidar esa iniciativa, porque claro que hai que ter un bo programa de Nadal e un bo programa de verano, vale? O Concello. Ben, e agora os robos. Falamos antes de dependencia, moi importante. Pois tamén é moi importante a vivenda social. Vale, eu creo que levamos 2 anos perdidos desta legislatura neste equipo de goberno, co apoio de Adiante, en que non teñen unha sola iniciativa para a vivenda social. Na pasada legislatura conseguimos, con moito esforzo, poñer en marcha 2 vivendas sociais no edificio das escolas, pero este ano, a pesar de que se trouxo a pleno desafectar outras 2 vivendas a maiores das 2 que xa existían, é dicir, había 4 vivendas, 2 reformáronse, 2 estaban desafectadas e outras 2 a maiores que se aprobaron en pleno. Temos solo na rúa do centro médico, temos 4 vivendas esperando que o Concello lle meta man a fondos europeos e a man ás políticas de vivenda co apoio do Goberno de España, que están transferindo centos e centos de millóns de euros á Xunta para políticas activas para que a xente teña acceso a unha vivenda social. Entón, de verdade, rogo, tomen en serio o problema de vivenda. En Ponteceso hai xente que ten problemas para encontrar unha vivenda. Non estamos na Coruña, nin estamos en Carballo, nin en Arteixo, nin ninguna gran cidade, pero tamén temos un problema de vivenda. Entón, rogamos que se poñan en marcha con este tema. O Concello ten moitos edificios nas aldeas e máis aquí no centro que se poden habilitar para a vivenda social. Nos vamos cheos de pedilo e levamos 2 anos perdidos. Ben, o seguinte rogo que lle facemos é que o Concello se preocupe porque a casa que hai en Cormaldea, que é a Asociación de Maiores, calquera maior de Cormaldea que pida acceder á casa, que se lle conceda, vale? Que non se poñan excusas, nin se lle cerre, nin se lle deixa chave. Se hai calquera maior da parroquia de Cormaldea que queira ir ali un día sentarse, xogar as cartas ou estar con unha veciña ou cuns veciños ou estar ali,
Pois ese é un edificio que se fixo con fondos públicos, unha subvención precisamente do Plan de Obras e Servicios da Diputación, vale? Entonces, rogamos que se preocupe o Concello porque esa chave este disponible para todos os maiores, igual que no resto dos locais das parroquias que están Quero facerlle unha pregunta. disponibles. Usted está afirmando que desde o Concello lle poñemos pegas a xente para as chaves? Non, Pregunto. nós o que pedimos é que o Concello se preocupe Sí? porque ese acceso este garantizado. É dicir, que si calquera veciño quere ir e non pode, pois que o Concello se preocupe e diga non, ese local, igual que os outros locais de tipo social do Concello, vai estar disponible quen teña a chave para conseguir que se garantice que poda acceder ao seu uso normal. Non é para facer festas, nin cousas raras, o sea, festas, quero dicir, festas non de tipo tradicional, sino festas nocturnas, nin nada deso, sino que é para o uso dos maiores. Ben, e por último, moi importante, e xa que hoxe dixo a resposta do que lle criticou José Manuel de Apin, de que estaba pagando 3.000 euros a unha axuda da arquitectura municipal, pois que utilice ese servicio que está gastando cartos o Concello para poñer en marcha dunha vez a solución aos afectados do plan xeral. Vale? Hai moita xente afectada por cousas que se fixeron mal no plan xeral da ordenación municipal e estanlle pedindo reiteradamente pois, que haxa unha modificación e que atenda a esas solicitudes. Entón, xa que José Manuel sacou ese tema de que había esa empresa que mencionou antes que estaba contratada polo Concello, pois que o poña a traballar xa e poña xa en marcha esa atención aos afectados do plan xeral, porque está perjudicando pois que xente poda o mellor comercializar os seus solares ou as súas viviendas, construir unha vivienda, é dicir, que tamén haxa movimento no mercado de vivienda en Ponteceso. Eso é algo importante. Nos vimos dicíndolle ao alcalde os temas importantes de Ponteceso para o desarrollo e facilitarlle a xente a vida en Ponteceso, que podan facer casas e que podan moverse tamén no mercado inmobiliario. Ben, escoitados os rogos e as preguntas, contestareinas no próximo pleno. Ben, algo máis? Dáse por finalizado.